tan boas estamos a ver hoxe. Xa te digo eu, todas fantásticas. Agardo que esteades a disfrutar deste acto de amadriñamento. Agora temos unha representación fermosa. Novamente, inspirada no libro de A lavandeira de San Simón, o alumnado de sexto B cantará e actuará para nós. Un forte aplauso. Pode ir contigo hoxe? Non, esa ainda moi pequena. Como a todas as semanas, a nena fai a mesma pregunta e sempre ten a mesma resposta. Miña nai teima en que entenderei cando sexa maior, pero eu xa me canso de tanto agardar para facer entender as cousas. Achego unha cesante refugando, que sei que para axudala son grande abondo. Aínda que o recendo da empanada faime esquecer o fado. E se colleses o cornecho, ninguén se ia decatar. E como a todos os mércores, collo o cornecho na quente e meto no peto. Desde a casa, semella que podese tocar a illa coas mans, pero as cousas non sempre son como parecen. En a buceta de Faustino, tárdase 20 minutos en chegar. Sai Maruxía ou temporal, 10 máis.
Eu non lle teño medo a mar aborto, pero aínda así nunca podo ir. De maior vou embarcar, como a papá. Por iso sempre que podo achego un mandado a Ernestina, para que me aprenda todo o necesario para dar a volta ao mundo. Mamá di que estou tola, pero eu non penso quedar aquí a ver a vida pasar, limpando a roupa sucia dos demais e sen gañar un can. Ti tamén vas a illa? A pregunta do neno que vía por primeira vez pilloulle por sorpresa. Non, só veño a acompañar a miña nai. Pois que mágoa. A súa nai falou ca nai do rapaz e sen saber cargallaron, pero fixeron que a nena puidese subir. Por fin, sentiu unha mestura de alegría, emoción e un chisquiño de medo. Na vila falábase moitas cousas, pero ela non sabía o que acontecía na illa e porque a súa nai tiña que llevarlle roupa e comida a xente que non coñecíamos de nada. Que ben que veñas, eu chamome Xulio, e ti? Antes de que lle dera tempo a responder, preguntou: O teu pai tamén está preso? Na vila todos sabían que o meu pai marchara ao pouco de empezar a guerra. Ninguén o lamentaba, nin se despediu, nin unha carta mandou. Eu sei que agarda por nós, aínda que mamá non quera falar dele. Xulio dixo que nunca falaba con ninguén do seu pai, que lle daba vergoña, e que por culpa del a familia inteira pasaba fame e medo. Contou que se insultaban pola rúa e que lles chamaban os roxos. No medio da travesía xa éramos cómplices. Xulio parecía de fiar e decidín contarlle os meus plans. Sabes que xusto aquí hai soterrado un tesouro? Iso son lerias. Non tal, díxome o meu pai, que lé moito. Antes de marchar, agasalloume cun libro que falaba dun submarino a procura deste tesouro, aquí mesmo. Xulio ao principio desconfiou, pero a nena contoulle a historia polo miúdo e o entusiasmo foi medrando. Podemos ir buscalo nós. Eu non quero ser pobre, ter que vestir roupa emprestada e remendada mil veces. Quedou en silencio e deulle moita pena. Non lle quitaba a ollo empanada, que estaba tapada cun trapo. Por cambiar de tema e tirarlle a tristura da cara a nena, troleoulle. Pois tes uns pantalóns ben vistos. Fixemos miña nai cos restos da bandeira do barco de papá, antes de que lle quitasen e o levasen preso. A Garda Civil apareceu un día na casa acusándonos dunha bandeira comunista do sindicato. Sei que algún veciño nos denunciara unha vez máis. Xulio lembra cando a Garda Civil entrou na súa casa unha vez máis. Ándese con cuidado e vire ben nas cunetas, que igual aparece o seu home nalgunha delas. E non lle deu tempo a terminar de contar. Xa chegamos! Nunca vira esta parte da illa, nin a torreta, nin o enraixado, nin os gardas cos fuxís que vixiaban, nin os centos de homes que agardaban detrás deles coa fame e o medo nos ollos. Un dos gardas falou con mamá. Deme a documentación, a roupa limpa e a empanada. A ver se non se queda con ela o mal nacido este. Sentamos nunha pedra do peirao, vendo como Xulio e a nai falaban a través da reixa cun home fraco. De súpeto, escoítase: Preso, fuga! Pum, pum, pum! Mamá tapou unha cara co seu peito. Non puiden ver nada máis, pero recoñecín a voz de Xulio xorar. Papá, papá, volve connos para casa, non quero que morras. Vou recoller os cabos. Imos, que o mar está revolto. Eu non vi marexía ningunha, pero non lle quixen levar a conta. Escoitamos máis disparos e o barullo parou de súpeto. Lisca de rosas de cacas. Nese intre puiden virarme e ver como apuntaban a un home cos fusís, mentres uns velliños comían cousas que apañaban do chan. Fixeron a travesía de volta de silencio e cada que un cos seus pensamentos. Non me pasa susto e non paro de tremer. Non entendín nada do que sucedeu, nin nada entendo desta guerra estúpida.
Xulio caíanlle as vaguas aos mocos. Quixen darlle o meu pano. A meter a man no peto, lembrei que usara para volver o corroso. Deille o pano e Este é para a miña irmá pequena. o próximo mércores emprestache o libro do submarino, pareceche? Vale, e argallamos o rescate. Meu pai dicía con tinta vermella: a miña filla Teresa, todas liberdade, a forza de todas as ondas do mar. Aloia!